Comezo inminente das obras de ampliación dos atraques en Portosín. A conselleira do Mar anunciou o inicio dos traballos que tamén mellorarán o abrigo do Peirao. O proxecto conta cun orzamento de 2,2 millóns de euros. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles damos máis detalles do anuncio realizado por Marta Villaverde. Antes imos con outras novas da xornada en titulares. Dende hoxe xa está operativo o novo sistema de receita electrónica para os mutualistas de Muface. O seu funcionamento será semellante ao que xa se aplica no Servizo Galego de Saúde. O BNG insiste en demandar a presenza dunha ambulancia medicalizada no Hospital do Salnés. A formación achaca o seu traslado a Sanxenxo o retraso na atención a un veciño de Vilagarcía que faleceu a causa dun infarto. Deputación e Concello de Pontevedra asinan un convenio para renovar a herba artificial de 2 campos de fútbol do complexo Manolo Barreiro. A obra ten un orzamento de 143.000 euros. Boiro acolle esta semana unha campaña especial para incrementar as reservas de sangue. O Concello lidera as doazóns no Barbanza cunha taxa de 74 por 1000. 7 nenos saharauis pasan o verán en Rianxo grazas á iniciativa Vacacións en Paz da Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharaui. Foron recibidos hoxe no Concello. Estamos nas novas do día. Comezamos. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, anunciou esta mañá en Portosín o inicio das obras de mellora do abrigo do Peirao e a ampliación de atraques deste porto. A actuación, que será executada por Portos de Galicia, conta cun orzamento de preto dos 2,2 millóns de euros. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, desprazouse esta mañá ata Portosín para anunciar as obras de mellora do abrigo do Peirao e a ampliación de atraques. A actuación, que será realizada por Portos de Galicia, ten un orzamento de preto dos 2,2 millóns de euros. Segundo a titular de Mar, esta actuación permitirá ampliar a capacidade pesqueira deste porto e mellorar tamén a seguridade da flota, tanto pesqueira como deportiva. Esta obra vai a permitir a construcción de 17 prazas de amarre, 17 prazas que van a poder nas que van a poder amarrar 13 barcos de frota de baixura e 4 barcos de cerco, e tamén vai a permitir a construción dun dique flotante de máis ou menos 150 metros de longitude. Esta obra vai a permitir ampliar a capacidade do porto, sobre todo da capacidade pesqueira, e tamén mellorar a seguridade da frota, tanto a frota pesqueira como a frota deportiva que está no porto. É unha obra, coa que esperamos mellorar, vamos a tamén mellorar a operatividade dos barcos, porque tamén inclúe un dragado de rocha de 400 metros cúbicos aproximados. O alcalde Luís Soujo agradeceu este importante anuncio, que responde a unha bella demanda tanto do Concello como da propia confraría, que se completará coa renovación das luminarias de tecnoloxía LED que se está a realizar actualmente, cun orzamento de 112.000 euros. O que acaba de anunciar a conselleira era unha demanda que tiñamos de moito tempo para a mellora do Peirao daqui de Portosín. Ese dique do abrigo vai nos abrir moi ben, porque esta zona onde está a nave de redeiras, aquí non podían atacar os barcos polos ventos do norte. Eso vai nos a cubrir e vamos a poder facer unha nova zona de atraque a maiores dos 17 plazas que levamos pantanas. Unha inversión, como dicía este conselleiro, de 2.200.000 euros, e tamén a luminaria toda nova que se está poñendo. Te estou dicindo que xa están poñendo neste momento. Acabo de pasar por aí a vinos colocar as farolas, entón está moi buena. Son moitísimas grazas. Segundo informaron fontes da propia consellería, a actuación iniciarase de inmediato, cun prazo previsto de execución das obras de 9 meses. En Portosín, a conselleira do Mar fixo tamén balance de como está a ser este inicio da campaña do polvo, transcorridas apenas 2 semanas. Segundo ela, os datos son moi positivos, tanto en volume de capturas, incrementáronse nun 50% con respecto ao mesmo período do ano anterior, como tamén en prezos, cunha suba de ao redor dun 75%. Unha circunstancia que nestas primeiras semanas parece avalar ese amarre forzado da flota de 3 meses, un de parada biolóxica e 2 de veda.
Aínda que non temos todos os datos actualizados a día de hoxe das lonxas que están ahora mesmo comercializando en primeira vez no pulpo, os datos que temos ahora mesmo pois son bons, máis ou menos nas capturas están incrementándose nun 50% respecto ao mesmo período do ano pasado, e no valor económico está incrementándose un 75%, co cal os datos son bons. Son datos bons que, bueno, que somos optimistas e que está dando, pon de manifesto que esa veda de 3 meses, esa parada de 3 meses que se realizou por parte da flota, que supuxo un esforzo tanto para a administración, porque fixo unhas axudas a esa parada, como para o sector que ampliou 2 meses a veda, pois está valendo a pena. Evidentemente, pois, hai que cumplir o que son os condicionantes do plan, hai que cumplir os topes, hai que cumplir os tempos, os horarios, e esperemos que, pois, se todo o mundo pois cumpre co establecido no plan, independentemente que despois se consensúe co sector que se poidan modificar os parámetros do plan, pois nos sirva para que ese sea un recurso que se sosteña no tempo de apertura do plan de xestión, e que pois permita a frota pois ter unha rentabilidade económica pois importante. Dende hoxe a receita electrónica concertada xa funciona tamén para os mutualistas de Muface. Son 17.000 as persoas na provincia de Pontevedra que xa poden solicitar a súa nova tarxeta. O sistema será semellante ao que xa se aplica no Servizo Galego de Saúde. Os 17.000 mutualistas de Muface da provincia de Pontevedra xa poden solicitar a nova tarxeta que lles dará acceso á receita electrónica. Hoxe entrou en vigor o novo sistema, semellante ao que leva tempo funcionando no Servizo Galego de Saúde. Cada funcionario va a tener una tarjeta, esa tarjeta se le va a pasársela el médico prescriptor y con esa tarjeta va a la farmacia que le prescribirán la receta correspondiente. El médico va a saber lo que está recetando en cada momento a los mutualistas. Las supuestas falsificaciones que pueda haber quedan desechadas. En Pontevedra, a farmacia de Belén Rei na rúa Frei Juan Navarrete acolleu unha demostración do funcionamento deste novo servizo. A partir de agora, a incorporación dos usuarios será progresiva. Es verdad que hay un porcentaje importante, casi el 10%, que son población, que son jubilados y que probablemente pues les resulte más costoso en un momento inicial, pero desde luego en términos prácticos pues es mucho más eficaz y más cómodo para todos. Y si es importante en el ámbito urbano, mucho más para la población que vive fuera de las ciudades, que viven en municipios máis pequeños ou en entornos rurales. Tamén recoñecen dende o Colexio Médico as vantaxes deste novo sistema. Así as cousas sinalan as dificultades que se poden atopar os facultativos na súa aplicación. Apuntan que moitos non saben como é o funcionamento, mais aínda tendo en conta que máis do 70% dos profesionais superan os 55 anos. Es importante que, de alguna manera, el sistema se llega a los médicos antes de ponerlo en marcha, porque llegarán muchos médicos ahora para haber muchas preguntas y dicen, oye, ¿usted no puede hacerme la receta? No puedo hacer la receta, no tengo el sistema instalado, porque eso exige una formación al sistema y que todavía no lo tienen los médicos, ¿no? Y entonces van a haber problemas en las compañías de seguro que tienen tanto a Sisa como a Deslas, que todavía ven que los médicos no dan de alta, y los médicos tienen la formación para hacer esa receta electrónica. Pero indudablemente el sistema es bueno. Pola súa banda, dende o Colexio de Farmacéuticos celebran a implantación deste sistema, xa que aseguran contribúe a reducir a burocracia que asumen os profesionais. Que les reduce, digamos, el número de visitas al médico para renovar una simple receta, un visado. Desde la farmacia le podemos pedir una cita telefónica y con una llamada del médico le pueden robar las prescripciones, y es un sistema muy seguro y muy cómodo para el paciente. Poder centrarse en el problema de salud realmente, que es en lo que nos debemos centrar, y no en tanta burocracia, claro. Este sistema de receita electrónica para os mutualistas de Muface funciona dende hoxe en toda Galicia, onde son máis de 54.000 persoas as que reciben asistencia sanitaria no marco destes concertos con aseguradoras privadas.
Segunda xornada de folga para os traballadores de Aludec en Pontevedra. Dende o sindicato CIGA informan de que a acción dos piquetes conseguiu paralizar onte pola noite todas as plantas que a empresa ten nos polígonos do Campiño e da Reigosa en Ponte Caldelas. Pola mañá a intervención da Garda Civil permitiu o acceso de algúns dos traballadores. A convocatoria de folga seguiu adiante despois de que a reunión mantida o pasado xoves entre empresa e representantes dos traballadores rematara sen acordos. A compañía asegurou que estudarán as demandas postas sobre a mesa, que pasan, por exemplo, por un incremento salarial ou a revisión da clasificación profesional. As partes quedaron emprazadas a un novo encontro que se celebrará o vindeiro venres. Así as cousas, o sindicato CIGA mantén a convocatoria dunha nova xornada de folga para o xoves 17 de xullo. Un falecemento rexistrado esta fin de semana en Vilagarcía intensifica as reclamacións do BNG para que a ambulancia medicalizada volva ao Hospital do Salnés. A formación denuncia que a atención sanitaria tardou media hora en chegar a este veciño vilagarcián de 49 anos que acababa de sufrir un infarto. Un tempo que consideran os nacionalistas reduce significativamente as posibilidades de sobrevivir nos casos de emerxencias máis graves. Por iso volven reclamar ao PP que rectifique a súa decisión de trasladar a medicalizada a Sanxenxo durante o verán. O falecemento dun veciño de Vilagarcía de 49 anos a causa dun infarto esta fin de semana intensifica as reclamacións do BNG para que a ambulancia medicalizada volva ao Hospital do Salnés. Unha persoa de 49 anos, un infarto na noite do sábado para o domingo e a ambulancia medicalizada tardou 30 minutos. É evidente que diante dun infarto, dunha emerxencia xeral, pero dun infarto cada minuto conta, e unha reversión máis alá de 10 minutos pois é realmente complicado, non? Prado explicou que estes feitos foron contrastados cos servizos de urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, onde foi trasladado o home que faleceu ao pouco de ingresar. É unha decisión exclusivamente política, de mala política, porque priman os intereses partidarios do Partido Popular, priman as exixencias dun alcalde do Partido Popular como é Telmo Martín, de que quere poder decir que no seu concello no Brán hai unha ambulancia medicalizada frente aos intereses do resto da veciñanza da comarca. Os nacionalistas sinalan que nas 2 semanas que leva a ambulancia medicalizada trasladada a Sanxenxo xa se deron 6 emerxencias graves, nas que a atención sufriu importantes retrasos. Temos que lamentar que un accidente grave de moto en Bamio, a ambulancia tardou 40 minutos, cando se estuvera no Hospital de Salnés tardaría alrededor de 10. Un accidente grave de moto en Ribadumia, a pesar de ser unha das localidades que está máis cerca de Sanxenxo, tardou media hora. Hubo unha parada cardíaca en Cuntis e xa non activaron a ambulancia medicalizada. A formación recorda que a semana pasada entregou 2.700 sinaturas de veciños do Salnés, exixindo que se manteña a ambulancia medicalizada no Hospital Comarcal durante todo o ano, e o tempo que se dote de outro equipo do mesmo tipo a Sanxenxo para cubrir tamén o Grove. Que rectifiquen dicindo que é porque xa o iban a facer, danos igual. Que digan que xa o iban a facer e que todo o traballo que levamos facendo, asinaturas e demais, que non foi causa, danos igual, pero que rectifiquen. O BNG anunciou tamén que porán en marcha unha campaña de cartelería para alertar a veciñanza da situación. O PSOE de Rianxo vén de solicitar un pleno extraordinario para abordar diferentes cuestións relacionadas co ámbito educativo. Os socialistas buscan acadar un consenso de todos os grupos con representación municipal e instar a Consellería de Educación ao cumprimento das ratios legais nas escolas que contan con alumnado con necesidades especiais e a dotación de profesorado e persoal de apoio aos centros. Aínda que é un tema no que o Concello non ten competencias, os socialistas entenden que é o suficientemente importante como para ter que abordalo. De aí a súa solicitude dun pleno extraordinario que se celebrará o vindeiro 31 deste mes de xullo. Para os socialistas hai motivos máis que suficientes, xa que a calidade educativa na actualidade no municipio non é a máis idónea.
a escasas semanas do inicio dun novo curso. Os motivos son claros e evidentes. A situación que se dou xa o ano pasado no noso Concello respecto a estas situacións que volvemos a plantexar, pois foron claras e notorias, onde a comunidade educativa se manifestou e expuxo claramente que a situación que plantexa a Consellería para o noso Concello non é a adecuada. As familias e os propios equipos directivos pois se ven obrigados a ter que mobilizarse de novo, porque a calidade educativa no noso Concello non é a que corresponde. E ante a previsión que se nos traslada desde as diferentes asociacións e equipos directivos, pois entendemos que é o momento de facer esa proposta conxunta, de buscar ese consenso municipal xunto co resto do tecido asociativo e enviarlle realmente á Consellería cales son as necesidades a nivel municipal. Entendemos que os equipos directivos xa o fixeron, xa lle trasladarían esas necesidades, pero queremos reiterar ese apoio por parte do Grupo Socialista á información que se lle transmita á Consellería para tratar de revertir a situación que entendemos que se vai a volver a dar este verán. Entre outras cuestións, reclaman que se cumpran as ratios legais nas escolas que contan con alumnado con necesidades especiais e se dote axeitadamente de profesorado especializado aos centros que o precisan. E reiterarlle á Consellería que Rianxo ten que ter esa calidade, ese desdobre de aulas, esas ratios, cumplir as ratios nos diferentes centros educativos e dotar de persoal docente tanto de PT como de L como dos equipos de orientación para dispoñer realmente dun sistema educativo de calidade. Outra das cuestións que se abordarán neste pleno será a situación do Servizo Municipal de Atención Temperá, un servizo para eles prioritario, o que o Executivo local non lle presta a atención que precisa. Un servizo sin contrato, un servicio sin regulamento, onde o Partido Socialista tivo que presentar alegacións a ese regulamento inicial elevado a pleno, e que foi aprobado tanto por Partido Popular como por Rianxo en Común, donde non velan por a seguridade das familias. É dicir, as familias acceden ao Partido Socialista a preguntarlle como teñen que reclamar, e iso é o que trataba de expresar exactamente o Partido Socialista en ese regulamento, velar porque as familias sean protegidas nun servicio que entendemos que é fundamental para Rianxo. O Partido Socialista de Pontevedra defenderá no vindeiro pleno da corporación que a cidade se manteña como unha das paradas da conexión ferroviaria de alta velocidade entre Vigo e Madrid. Deste xeito, o PSOE pedirá ao resto de partidos reprobar as palabras da vicepresidenta da Deputación e líder do PP en Vigo, Luisa Sánchez, quen reclamou a posta en marcha de frecuencias directas sen paradas intermedias. A reclamación á Deputación de Pontevedra e ao Goberno de España para que todos os trens de alta velocidade que conecten Pontevedra, a provincia de Pontevedra, con Madrid, paren na estación de Pontevedra, en contra do que pretende o Partido Popular de Vigo e a vicepresidenta da Deputación de Pontevedra, compañera do señor Domínguez, que pide que haxa trens directos entre Vigo e Madrid que non paren en Pontevedra. Pois, como saben, esa moción o que pide é que se reproben esas palabras da vicepresidenta da Diputación e que se exixa ao Goberno de España, como non me cabe dúbida que é a súa intención, que todas as novas conexións de alta velocidade que se podan habilitar a partir de agora segan parando en Pontevedra como xa paran a día de hoxe todas elas. Esta non será a única moción que os socialistas levarán ao pleno. Tamén reclamarán que o proxecto do novo Parque da Parda contemple a conservación da xunqueira que existe no barrio. A formación asegura que as obras da nova zona verde supoñen unha oportunidade histórica para poñer en valor este espazo que consideran de alto interese biolóxico, atendendo ás demandas veciñais que explican que actualmente o humidal de 8.000 metros cadrados alberga diferentes especies de flora e de fauna, polo que reclaman que se integre no futuro anel verde do leste da cidade no plan de infraestructura verde de Pontevedra, en particular din no trazado da vía verde das Rías Baixas. Na súa moción, os socialistas instan ao goberno local a estudar as modificacións necesarias sobre o proxecto inicial para garantir a protección e conservación desta xunqueira e sinalan que tal e como está contemplado na actualidade implicaría prácticamente a desaparición desta zona húmida. Aínda que as obras xa están en marcha, consideran que hai marxe para facer esta revisión. O PP de Boiro denuncia o mal estado en que se atopa o sendeiro entre o río Breiro e Berres. A falla de mantemento provocou que a maleza invada parte do camiño, dificultando o tránsito.
A proliferación de maleza nas marxes do sendeiro que conecta o río Breiro con Berres en Boiro fixo que acabase por invadir o camiño, dificultando o tránsito peonil e dos numerosos ciclistas que utilizan esta vía. O PP atribúe o mal estado á falla de mantemento deste camiño que foi inaugurado o pasado inverno. Pues hoy estamos en este camino, el 15 de julio, en época en que la maleza, pues bueno, ocupa muchos caminos y demás y no se mantiene. Pues este camino está totalmente abandonado. Prácticamente no pasa una persona sola porque dos tienen que ir en fila india, acaban de pasar por delante de nosotros un ciclista y el hombre pues tuvo que detenerse porque no podía pasar. Y esa es la realidad, está todo manga por hombro, las pistas están sin desbrozar, este camino sigue sin desbrozar. Denuncian os populares que non é un caso illado, senón que moitas vías do municipio se atopan en mal estado, supoñendo un risco para a seguridade viaria. Va siendo hora de que el señor Martiño se deje de tantas fotos, de tantas redes sociales y que se ponga a trabajar un poquito. Le digo al señor teniente alcalde que esto no es un problema menor. Esto es un problema importante, pero es un problema que está pasando en todas las parroquias del concello. Las carreteras están abandonadas, la maleza ocupa las carreteras, hai riesgo para a circulación vial. Piden ao concello que asuma as tarefas de mantemento de toda a rede viaria. Facemos unha pausa para publicidade, voltamos de contado. A Deputación da Coruña vai destinar este ano preto de 800.000 euros para apoiar o traballo das confrarías de pescadores e agrupacións de mariscadores da provincia, dentro da súa aposta polo impulso ao sector pesqueiro artesanal. Divididas en dúas liñas de subvencións, a primeira delas, destinada a actividades de funcionamento e promoción de produtos do mar, repartirá uns 648.000 euros. Estas subvencións permiten, entre outras actuacións, financiar persoal administrativo e de vixilancia e mellorar a comercialización dos produtos do mar. A segunda liña de subvencións está orientada a investimentos e achega este ano uns 150.000 euros, un total de 9 confrarías da provincia, entre as que se atopan as de Carreira, Guiño, Noia e Ribeira. A axuda, neste caso, vai destinada a melloras nas infraestruturas e equipamentos. Entre as actuacións financiadas atópanse obras de rehabilitación e acondicionamento de locais, a adquisición de vehículos para vixilancia e transporte, a instalación de equipos informáticos ou medidas para a mellora da eficiencia enerxética. Acordo entre a Deputación e o Concello de Pontevedra para a renovación da herba artificial de dous dos campos de fútbol do complexo Manolo Barreiro, na Xunqueira. Esta mañá asinaron un convenio polo cal a Administración Provincial achegará o 100% do custo da obra, que ascende aos 143.000 euros e que mellorará as condicións dos dous campos de fútbol 8 do complexo deportivo. López e Lores asinaron outro convenio dirixido desta volta á actualización do sistema de xestión da base de datos corporativa do Concello de Pontevedra. Tamén estará financiado con fondos provinciais, cun investimento que ascende aos 210.000 euros. Os dous acordos están incluídos no marco do convenio anual que a Deputación asina co Concello de Pontevedra, ata acadar unha chega total de 2,5 millóns de euros. Tamén é outra mostra que, máis alá das cores políticas, das lícitas discrepancias á hora de gobernar, poñemos por riba de todo o benestar dos veciños e outorgar, dar mellores servicios, mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas. Se hai discrepancias, pois as solucionamos. Que hai obstáculos, os superamos, pero as metas camiñando xuntos acádanse. E a mellora dos dous campos de herba sintética de fútbol 8 que temos aquí na Xunqueira, non? É obvio que se usan moito, porque son as 10 da mañán, están os 4 campos ocupados, necesitan melloras, pois son uns campos que xa teñen a súa idade, e, polo tanto, este convenio é importante para mellorar a herba sintética deste campo e daquel que está ali enfrente, que foi o primeiro que se fixo no seu día, non? Avanzan os traballos de mellora da fachada e da cuberta da escola de Vilanoviña, no Concello de Meis. A intervención foi financiada cunha chega de preto de 20.000 euros da Xunta de Galicia, enmarcada nas axudas para actuacións de corrección de impactos paisaxísticos da Consellería de Medio Ambiente.
Entre a colaboración que a Xunta de Galicia está a prestar aos concellos, pois están este tipo de iniciativas que, como ben di o programa, para correxer eses impactos paisaxísticos pois que pode causar, non, eses edificios públicos que non estén nas condicións máis adecuadas. Bueno, pois sí, hoxe rematan estas obras, están coa última parte, coa colocación dos canalóns, e como decía o delegado, pois o que se fixo foi pois repoñer a tella en todo o tellado, sacando a que estaba en mal estado e que ya o tellado totalmente novo, e a colocación de canalóns, e determinadas zonas que quedaran de obras de fai moitos anos pois con ladrillos ao aire, pois se enfoscaron e quedaron agora pintadas. A verdade é que lle comentaba o delegado que para nós é unha alegría, porque esta escola é unha escola que ten moito movimento. O Concello pola súa banda chega algo máis de 8.000 euros. A axuda permitiu renovar a cuberta e a fachada da Escola de Vilariño, co fin de optimizar o seu illamento e mellorar a comodidade dos alumnos e docentes. Cabe destacar que as accións subvencionables inclúen, por un lado, a renovación e remate exterior de fachadas, cubertas e muros de cerramento de edificios municipais, así como a mellora do aspecto e conservación de elementos etnográficos, como fontes, lavadoiros, palcos de música e hórreos e outro tipo de equipamentos públicos. Na provincia de Pontevedra tamén se beneficiaron da convocatoria de axudas deste ano os concellos de Dozón, Caldas de Reis, Fornelos de Montes, Pazos de Borbén e Covelo. En total, o investido nesta liña de axudas na provincia de Pontevedra supera os 116.000 euros. Boiro acollerá ao longo desta semana unha campaña especial para fomentar as doazóns de sangue. O municipio sitúase á cabeza do Barbanza en número de doazóns, superando en 34 puntos a media galega. A directora da Axencia Galega de Doazón de Órganos e de Sangue presentou esta mañá a campaña especial que se desenvolverá ao longo deste verán en toda Galicia. Esta semana recalará en Boiro, un dos municipios que rexistra mellores cifras, con 73 doazóns por cada 1.000 habitantes, superando folgadamente a media galega. Este ano acadamos unha tasa de 73 por 1.000 doazóns, que está 26 puntos por riba da media galega. Vemos de crecer ademais 2 puntos respecto ao ano 2023 e, polo tanto, é sempre unha ledicia poder destacalo. Como sabedes, vimos a Boiro todos os meses na procura de conseguir esas máis de 400 doazóns que precisamos no día a día para dar resposta a calquera necesidade que poida surdir nos hospitais de Galicia e, polo tanto, quero agradecer moi expresamente na persoa do seu alcalde hoxe esa colaboración, ese apoio que nos dan todos os días do ano e todos os meses do ano. A unidade móvil de Ados desplazarase ata Boiro dende este xoves ata o sábado. Os interesados en doar poden achegarse ata a Praza de Galicia o xoves en horario de 10 a 2, o venres no mesmo horario pola mañá e de 4 a 9 pola tarde, ou o sábado de 10 a 3. Animar os veciños e veciñas de Boiro que este xoves, día 17, o venres 18 e o sábado 19 se despracen aquí á Praza do Concello a facer a doacións, porque, bueno, a verdade é que os datos nos indican que os hospitais galegos necesitan 400 doacións diarias. E, bueno, dende aquí animalos a que se acerquen. Eu, personalmente, o xoves estarei aí doando, tamén os concelleiros do grupo de goberno, estes días estaremos aí. O obxectivo destas campañas é chegar ás 27.000 doazóns que precisan os centros sanitarios de Galicia para garantir as reservas de sangue, especialmente nos grupos cero positivo, A positivo e B negativo. Boa parte dos concellos do Barbanza vivirán mañá un día festivo coa celebración do Carme. As principais procesións terán lugar en Rianxo, Cabo de Cruz ou Aguiño. Na parroquia ribeirense, o Concello porá a disposición dos veciños un catamarán con case 400 prazas para que todos os que o desexen poidan acompañar a patroa dos mariñeiros na súa saída pola ría. A procesión marítima será este ano aínda máis multitudinaria se cabe, posto que se prevé que se unan á comitiva os numerosos barcos que xa se atopan no municipio ribeirense para participar no encontro de embarcacións tradicionais. O momento máis emotivo será sen dúbida a ofrenda floral coa que se renderá homenaxe a Pichón, un veciño desaparecido o pasado ano no naufraxio do Argos, Georgia.
Sete nenos saharauis están a pasar o verán en Rianxo no marco do programa Vacacións en Paz que promove SOGAPS. Os cativos e as súas familias de acollida foron recibidos esta mañá na casa do Concello por membros da Corporación Municipal. A pesar de que Rianxo é un pobo pequeno en termos poboacionais, cada ano sitúase entre os concellos con máis nenos saharauis en acollida durante o verán. E isto é posible grazas ao programa Vacacións en Paz que desenvolve a Asociación Solidariedade Galega co pobo saharaui. Para nós é un orgullo vivir nun concello solidario como é o Concello de Rianxo, especialmente nestes momentos tan duros que estamos vivindo. Parécenos moi importante que eles, estes nenos e nenas que están por aquí con cara de que está pasando, poñan cara ao que é ser refuxiado, refuxiada, ao que é ser doutra cultura, de outro país e que se san acollidos como son acollidos normalmente en Rianxo, non só hoxe nesta recepción, sino en todas cantas actividades participan. Os 7 cativos terán ocasión de gozar do verán en Rianxo, afastados das altas temperaturas dos campos de refuxiados nos que residen o resto do ano. Disfrutarán de tempo de lecer coas súas familias de acollida e participarán en diversas actividades municipais. Unha delas é a andaina solidaria programada para o 2 de agosto. Os nenos e nenas participan en distintos programas, en distintas actividades municipais, como se comentou, pero temos tamén unha que será o día 2 de agosto, que é a cuarta xa andaina solidaria en favor do pobo saharaui. É unha andaina cortiña tamén, outro día de festa, e, por tanto, animamos a todas as persoas que poidan, que, insisto, é moi faciliña de facer, que se apunten e que participen na andaina, que ten ese carácter festivo e ten tamén un carácter recaudatorio para favorecer que SOGAPS e o programa Vacacións en Paz se poida seguir desarrollando con todas as garantías ou polo menos que contribuya a seguir da mesma maneira que ata agora. Ademais da recepción, os representantes do Concello fixéronlle entrega aos cativos dun agasallo, desexándolle unha feliz estadía no municipio. A Festa dos Callos de Meis cumpriu 33 anos facendo gala do seu poder de convocatoria. Na xornada do domingo, durante a cita que se enmarca nas festas de San Bieito, despacharonse ao redor de 6.000 racións deste prato. Este ano, a opción máis escollida polos comensais foi a de degustar os callos na propia carpa, en lugar de leválos para casa. A un prezo de 12 euros, a ración incluía, ademais da elaboración, unha cazola e unha cunca de viño de barro co logo da edición. A xornada arrancou pola mañá coa ruta BTT, seguiu pola tarde coa música da charanga Alambique e o dúo La Mecánica e despediuse xa pola noite coa verbena a cargo da Orquestra Capitol. E a verdade é que estamos notando que hai moitísima máis xente para quedarse aquí todo o día. O ano pasado facía moito calor e había moita máis xente que viña a buscar para leválos para casa, pero hoxe a xente decidiu apostar por quedarse aquí e disfrutar aquí dunha xornada moi bonita. Eu levaba un par de anos sin vir o que a comer, pero sí, vimos sempre. E xa botaba desde menos, non? Botábamos de menos, ese o día préstase ademais. Isto xa é unha tradición, ahora incorporamos as novas persoas na tradición e que continúe. Digo segredos non o sei, pero está moi bons. Sí, la primeira vez e voy a volver. Levamos vendendo moitísimo. Non paramos desde as 11:30 da mañá. Pois aproximadamente o que levamos todos os anos entre 4.000, 4.500, 5.000, dependendo, pero máis de 4.000 fijo. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. Mañá voltamos con máis novas do día a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.